veciños e veciñas, señor conselleiro, moitas gracias pola súa presencia, señor senador, queridos compañeros de goberno e membros da corporación presentes, por estar aquí. Inmenso agradecemento por esta asistencia un ano máis masiva aos premios larineses do ano. Larineses do ano que foron escollidos por un xurado plural, no que creo que os premiados sacan un pouco o que é a esencia propia do povo, escollidos por asociacións, escollidos por alcaldes de barrio, unha pluralidade absoluta que eu creo que é o método necesario. Eu creo que quanto menos se meta a política en facer este tipo de distincións, moito mellor, porque como dixen no seu momento, como cando tomei posesión na alcaldía, en Lalín é o povo que máis ordena. Armando Vázquez, un grande de Bermés, este ano premio lalinense do ano a súa trayectoria, decir que digo con fondo orgullo que é un grandísimo veciño, unha persoa interesadísima na nosa cultura, que fai un inmensísimo traballo. Sen el, a comarca do Deza probablemente a de hoxe sería moitísimo menos coñecida. Sen súas investigacións o Monte Carlos sería un monte posto moitísimo menos en valor do valor inmenso que ten e que ainda ten moitísimo máis potencial para desenvolver. É un orgullo que este ano leve esta distinción. Moitos parabéns en nome do povo da Diputación. Parabéns. Ao colectivo de cociñeiros novos, mozos e mozas, xa o dixen no seu día, o repito hoxe, erades unha aposta que fixemos para transmitir unha imaxe de Lalín fresca, unha imaxe amable, unha imaxe competente, unha imaxe solvente, afastada da asistencia de veciños de primeira e de segunda en Lalín. Respostades a un novo modelo de Lalín que estamos intentando potenciar, como moi ben dixo Alberto Currás, probablemente que máis mérito teña sexa a xeración anterior, a xeración do país que tanto traballaron. Eu creo que esta imaxe que propose a unidade de Lalín é a que se corresponde a estes tempos do século XXI, a estes tempos no que estamos apostando fortemente pola gastronomía de Lalín e tamén polo turismo. Moitísimos parabéns tamén en nome do povo de Lalín. Debo decir de Pablo, lalinense do ano, cando chamei para contar, a verdade que non o creía, non sei se ainda estaba dormindo ou non, pero a verdade que estaba moi sorprendido. Eu digo con moito orgullo, Pablo, que és unha persoa pola que temos tanta admiración polo teu traballo. A túa loita a dos máis necesitados, nos campos dos refugiados do Sáhara, machacados pola injustiza, polo olvido, pola tiranía dos poderosos, pola tiranía das monarquías alauitas. Eu creo que eres un grande de Lalín, e algo tamén de Noceda, porque eres tamén alcalde de barrio de Noceda. Lalín non é fácil destacar en Noceda, non? Pero ti estás destacando en Noceda. En Lalín eu auguro que terás un grande futuro en outros menesteres en este povo. Eu creo que imos ver antes ou despois. Moitísimos parabéns en nome do povo de Lalín, que eres un orgullo para todos nós, Pablo. E vou saber, porque, como sempre digo, aquí vimos sobre todo a escoitar música, escoitar a excelente banda que temos en Lalín, pero sí, como é tradicional, e xa se facía antes, que non seguimos facendo, quixera facer un rápido resumo de unhas cousas que aconteceron en Lalín e un pouco intentar marcar o vieiro de algumas cousas que me gustaría cara ao futuro. Dixen o ano pasado, e así foi, que o 2017 sería o ano de comezo da recuperación, e así foi. En Lalín, a día de hoxe, temos menos pago, temos menos débeda pública, entramos no goberno con 270 euros de débeda por persoa, máis ou menos. En este momento temos sobre 60, antes había unha fonda crise, ahora estamos en recuperación. Isto é mérito de absolutamente todos. Cando digo todos, todos e todas. Pagamos menos impostos, estamos no límite de menos impostos que se pode pagar en Lalín, por exemplo, por unha contribución. Temos máis comercios abertos, estamos multiplicando por testas e licencias que están dando a apertura
que se facía con respecto ao que se facía hai varios anos, porque evidentemente empezamos con unha época de recuperación. Hai empresas que xa queren volver a preguntar e a sentarse nos nosos polígonos. Estamos traballando para facilitarles precisamente este traballo. Hai empresas larinenses importantes, varias, facendo importantes traballos a nivel internacional, que elevan a marca de Lalín polos confines do mundo e que tanto traballo dan aos larinenses, modistos de inmenso prestigio a día de hoxe, abrindo tendas por todos os lados. Entón, estamos tamén moi orgullosos. Pero quero vos pedir unha cousa importante. O Lalín de 2018 é o que ten que apostar decididamente polo sector agrogandeiro, polo leite, polo queixo. Somos a comarca gandeira máis importante de Galicia. Somos a maior comarca de Galicia en canto a cabezas de vacuna. A comarca na que se premia incluso medallas de ouro a nosos queixos a nivel mundial, os que podemos estar tamén moi orgullosos. Lalín non é nada sen o noso sector gandeiro. Lalín non é nada sen o noso rural, e, polo tanto, temos que apostar decididamente por ele, porque o noso futuro sería muchísimo máis complicado e difícil se o noso sector gandeiro non ten fortaleza. Apostamos tamén, e creo que como nunca, polo turismo. O traballo que se está a facer para potenciar o Camiño de Santiago, tanto o Camiño de Carmo como a Vía da Plata, pois quedará evidenciado no comenzo, por exemplo, da rehabilitación do antigo Manuel Rivero para acoller peregrinos e crear sinerxias para que estes peregrinos, a súa vez, beneficien aos larinenses, a nosa hostelería, ao noso excelente comercio, en definitiva, a nosa imaxe. Batemos nestes últimos anos récords de asistencia ao mes de cocido, nunha demostración de que o cocido é un dos nosos bucos insignia, mais traballamos a arreo para que non sexa o único. Un traballo moi especial, cada 50 edición, dando agradecemento a todos que están contribuindo para facer un evento, as bodas de ouro, que eu creo que van a ser moi especiais e que xa levamos, eu creo que bastante encaminhados. Todos os parámetros económicos, todos, din que Lalín está mellor que hai un ano e que está moito mellor que hai 2 anos. Insisto, gracias ao traballo de absolutamente todos. Políticos, tanto do goberno como da oposición, comerciantes, banqueiros, traballadores. Todos sumamos e todos remamos para que isto sexa posible. Somos un concello solvente. Somos un concello xa con unha débeda moi reducida en canto ao noso nivel de ingresos, por lo tanto, somos un concello que podemos afrontar o futuro. Por iso, podemos permitir que o 2018 sexa un ano de fortísimos investimentos que imos facer, sen enredarnos. Eu calculo, o goberno calcula que entre 7 e 8 millóns de euros podemos investir en diferentes cuestións. Na rotonda de Monserrat, por exemplo, que é unha cuestión moi importante por seguridade. Nos faltaba en mellora de moitas feiras rúas no casco urbano. Na transformación, por exemplo, que queremos facer do Parque da Vila para que sexa un pouco máis funcional para as familias. Nas humanizacións de rúas para peatóns, respetando sempre o tráfico. Nos saneamentos e canalizacións no rural, estamos vendo como a seca é moi importante no noso concello. Agora empezou a chover un pouco, pero que pedimos a demanda de canalizacións porque non chega. Eu creo que vai ser dos grandes problemas que vamos ter en Lalín nos próximos anos. E como non a nosa prioridade, os servicios sociais. Sempre digo que hai moita xente que quedou polo camiño por culpa da crise e que non tiveron culpa de poucada. Probablemente os poderosos, os que crearon a crise, se foron de rosetas e con ton coloquial, e os que non a provocaron a siguen sufrindo a día de hoxe. A eses, este goberno nunca lles vai a dar as cosas. Por iso pido a banca que abra a vía do crédito e a financiación para os emprendedores. Por iso pido aos empresarios salarios dignos para os traballadores. E para iso pido unidade entre todos os que temos que traballar conjuntamente tendo o sector público e o privado para que Lalín volva a ser referencia gandeira e industrial que nunca tivo que deixar de ser. As nosas bandas, este ano veredes como terán fortes investimentos e tamén a nosa coral, porque eu creo que é unha marca identificativa de Lalín, da nosa cultura. Estamos colaborando con a Asociación de Empresarios como non se fixo en moitos anos, con cantidades próximas aos 60.000 euros para que podan facer Black Fridays, noites brancas, moitísimas actividades para o desenvolvemento e promoción do noso importantísimo comercio. Xa vou rematando, porque estou-me alongando máis do que só a facer. Quedan moitos retos, moitas horas de traballo, moitas horas de compromiso cos veciños e veciñas. Podo falar de moitas cousas, o fraga das casas vellas, a pesar de moitas dificultades, ata o último día estaremos defendendo este enclave ecolóxico e medioambiental.
pese a quen pese que pase o que pase. Aí estaremos o defendendo. E por non falar do centro de alta resolución, absolutamente necesario e fundamental dentro dunha poboación na que as necesidades sanitarias son cada vez maiores. A quen axuda a conseguirlo, que o povo lle premia. A quen poña rochas no camiño, que o povo lle demanda. Será o 2018 ano, sen dúbida, definitivo o despegue e recuperación de la línea. E para iso debemos estar todos e todas preparados, porque somos un gran povo, loitador, emprendedor, e con ganas de comernos o futuro. De todas e todas nos depende. Feliz ano novo, queridos vecinos e veciñas, viva la Liga, nosa pequena parte.